E conseguiches o que querías desta vida, conseguino, sí. E que querías? Considerarme amado, sentirme amado nesta terra. Aburrido, un olor a café, na indiferencia de Praga. Pois os recordos que teño era cando eles jugaban ali na sala de estar cos vaqueros e facían montañas cas alfombras e despois cando se remataban de xogar, pois empezaba a xogar eu. Para molar así en discotecas, recitaba a Baudelaire e recitaba a Rimbaud, as rapazas, e os primeiros poemas empezou a facelos e a darlles as rapazas, as compañeiras. Algunas películas porno que él tivo que traducir, que él decía que nunca lle pagaran tanto por non facer case nada, porque decía que o xemido que era un idioma universal, que non precisaba traducción. Atesta ladeada de perfil. Lois Pereiro era un poeta culto, moi contemporáneo, moi metido no seu tempo, vivindo as contradicións da nosa época, tanto desde a perspectiva da súa enfermidade como desde a perspectiva dun certo fatum do destino que acompañou e logo dunha sensibilidade realmente moi profunda, moi punzante e moi a flor de pel. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar no que eu repuse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria.